Galicia continuará baixo a influencia das altas presións que un día máis, mañá sábado, manteránse estacionarias ao norte da Península Ibérica. Desta forma, os ceos presentaránse despexados, con nubes de evolución diurna que poderían deixar algunha treboada illada no interior. As temperaturas non terán cambios significativos, polo que a sensación será de calor a partir do mediodía. Os ventos soprarán de compoñente leste, entre frouxos e moderados na metade norte, con intervalos de fortes preto de Cedeira a Ortegal, e prácticamente en calma no resto, con réxime de brisas nas rías baixas. Durante o domingo, as altas presións comezarán a debilitarse e chegarase unha bolsa de aire frío polo Atlántico que formará unha borrasca ao suroeste da península. Isto fará que poida entrar néboas pola costa, principalmente en áreas da provincia de Pontevedra que, co avance da xornada, aparezan nubes de evolución diurna que deixarán chubascos treboentos. As temperaturas non variarán ou descenderán puntualmente as máximas, manténdose aínda a sensación de calor, alo menos ata a aparición das nubes de evolución. Os ventos estarán en calma en xeral, dominando de compoñente leste con intervalos de moderados no litoral norte.